Hola amigos e benvidos a unha nova edición do Preguntoiro Científico Educa Barriel. Descobre o personaxe oculto tras as seguintes pistas e se es un dos acertantes poderás gañar un fabuloso premio. Tens que estar moi atento porque cada dato te axudará a encontrar o noso científico misterioso deste mes. O noso científico deste mes ingresou na Universidade de Santiago de Compostela en setembro de 1900, onde estudou medicina e cando rematou foi axudante do profesor Ramón Varela de la Iglesia. Tempo despois deixou a universidade e abriu unha consulta en Ferrol e máis tarde en A Coruña. En 1911, o noso científico misterioso voltou á Facultade de Medicina como profesor interino de Patoloxía Xeral. Opositou e acadou a cátedra o ano seguinte, sendo catedrático posteriormente en Santiago e en Madrid. A nosa personaxe oculta completou a súa formación en diversos centros de investigación europeos, especialmente no Laboratorio da Clínica Médica da Universidade de Estrasburgo. Xa o tes? ¿Ya sabes a quién le dedicamos o noso preguntoiro científico este mes? Si crees que o sabes, envíanos un email con a tu respuesta a educabarrie@fbarrie.org. E si ainda no lo tes claro, no te preocupes. A lo longo do mes iremos dando nuevas pistas que pueden ayudarte a encontrar a solución. Vémonos a próxima semana, investigadores. Ola pequenos investigadores e benvidos a unha nova pista do noso preguntoiro científico Educa Barrié. Recordade que esta é xa a segunda pista do noso personaxe deste mes e que se acertas o seu nome podes levar un fabuloso premio. A nosa personaxe misteriosa iniciou en 1916 a publicación dun libro dedicado ao estudo xeral das enfermedades que se chamou Manual de Patología e tivo un grande éxito. Pois foi utilizado como texto polos alumnos de todas as universidades de España e moitas de Hispanoamérica. Este libro xogou un papel fundamental na renovación da patoloxía xeral en Galicia e en España e incluía algunhas das teorías de Sigmund Freud. O académico Pedro Laín Entralgo escribiu deste libro, gran libro sí, y decisivo en la formación de los médicos españoles durante más de 5 lustros. Non está mal esta pista, eh? Quizáis, tirando do fío, poidas chegar a descubrir a identidade do científico misterioso deste mes. Se é así, envíanos un email coa túa resposta a educabarrie@fbarrie.org e se aínda non estás seguro, moi atento e recorda que a semana próxima publicaremos unha nova pista. Benvidos á terceira pista do noso preguntoiro científico Educa Barrié de este mes. Xa quedan poucas pistas por dar, así que permanecede ben atentos porque calquera detalle pode ser definitivo para adivinar a personaxe oculta e poder acadar un merecido premio. Alá imos. Os experimentos que realizou o noso científico misterioso desde 1924 abriron o camiño para o tratamento coas incretinas producidas polas paredes do noso intestino, duodeno, da diabetes tipo 2. Na xente que sufre esa diabetes, o seu corpo é resistente aos efectos da insulina. A nosa personaxe oculta publicou varios traballos sobre o tema e este estudo tivo un enorme impacto científico e deu pé a novos estudos que aumentaron o noso coñecemento sobre esta enfermidade. De feito, o noso científico alertouse ao médico belga Jean Lavaguer, recoñecido ata aí pouco como o primeiro especialista no mundo que en 1932 iniciou ese tratamento da diabetes con incretinas. Xa o ves, o científico misterioso deste mes foi clave para o desenvolvemento de coñecemento sobre esta enfermidade e, por suposto, un dos científicos galegos máis relevantes da súa época. Sabes xa o seu nome? Pois envía un email a educabarrie@fbarrie.org.
Se ainda tes alguna dúbida, quizáis a pista da próxima semana, que será a última, poida axudarche. ¡Vémonos! ¡Qué nervios! Esta é a semana decisiva desta edición do Preguntoiro Científico de Educa Barrié e aquí vainos a última pista. Non esperes máis e envíanos a túa resposta para poder gañar un fabuloso premio. De mozo, na universidade, o noso científico misterioso gustábanlle as ideas anarquistas e asinaba escritos como Pedro Novoa Cou. Ademais, na Segunda República, foi deputado pola Federación Republicana Galega. Nas Cortes defendeu unha república integral, unitaria, que ao mesmo tempo recoñece as autonomías e interveu en contra de conceder o dereito de voto ás mulleres. Vaya, ata aquí as pistas desta edición do Preguntoiro Científico Educa Barrié. Agora seguro que o tes claro, e se non, repasa as 4 pistas e descobre quen se esconde tras o noso personaxe. Envía túa resposta co nome do científico misterioso a educabarrie@fbarrie.org. En breve, comunicaremos o gañador. Moita sorte, amigos investigadores, e ata a próxima edición do Preguntoiro Científico Educa Barrié. Ola amigos e benvidos a unha nova edición do Preguntoiro Científico Educa Barrié. Descobre o personaxe oculto tras as seguintes pistas e se es un dos acertantes poderás gañar un fabuloso premio. Tes que estar moi atento porque cada dato te axudará a encontrar o noso científico misterioso deste mes. O noso científico deste mes naceu en A Coruña en 1798. En 1813, iniciou en Santiago estudos militares e universitarios e tomou contacto con mestres como o matemático Domingo Fontán e con compañeiros como Casiano de Prado, un grande xeólogo. En 1819, o noso personaxe oculto marchou para Madrid, onde completou os seus estudos e colaborou nunha publicación, a Crónica Científica e Literaria, onde deu a coñecer varias composicións poéticas. ¿Xa o tes? ¿Xa sabes a quen lle dedicamos o noso preguntoiro científico este mes? Se crees que o sabes, envíanos un email coa túa resposta a educabarrie@fbarrie.org. E se aínda non o tes claro, non te preocupes. Ao longo do mes iremos dando novas pistas que poden axudarte a encontrar a solución. Vémonos a próxima semana, investigadores. Ola pequenos investigadores e benvidos a unha nova pista do noso preguntoiro científico Educa Barrié. Recordade que esta é xa a segunda pista do noso personaxe deste mes e que se acertas o seu nome podes levar un fabuloso premio. O noso personaxe misterioso dirixiu o Jardín Botánico de La Habana en Cuba e realizou uns ensaios na institución agronómica anexa que el mesmo fundou en 1829. Estas investigacións convertérono en pioneiro neses estudos científicos en América. Por iso, o consideran como o primeiro agrónomo do continente americano. O noso científico oculto encargouse da edición dos Anales de Ciencias, Agricultura, Comercio e Artes entre 1827 e 1831 e as Memorias da Institución Agronómica de 1834. Con esas publicacións, o noso personaxe divulgaba novos coñecementos sobre a natureza e a agricultura. Non está mal esta pista, eh? Quizáis, tirando do fío, poidas chegar a descubrir a identidade do científico misterioso deste mes. Se é así,
Envíanos un email coa túa resposta a educabarrie@fbarrie.org e se aínda non estás seguro, moi atento e recorda que a semana próxima publicaremos unha nova pista. Benvidos á terceira pista do noso preguntoiro científico Educabarrie de este mes. Xa quedan poucas pistas por dar, así que permanecede ben atentos porque calquera detalle pode ser definitivo para adivinar a personaxe oculta e poder acadar un merecido premio. Alá imos, cando o noso científico misterioso marchou para Cuba o 25 de xuño de 1823 a bordo da fragata Activa, foi medindo a temperatura da auga do mar. Era un estudo moi similar ao realizado polo grande científico prusiano Alexander von Humboldt cando partira de A Coruña cara ao continente americano en 1799. O noso investigador utilizou instrumentos construídos polos irmáns compostelans Domingo e Xosé Lareo, que foron probados no Peirao da Coruña coa asistencia do matemático galego Domingo Fontán. Xa o ves, o científico misterioso deste mes foi clave para o desenvolvemento de coñecemento na súa área de investigación e, por suposto, un dos científicos galegos máis relevantes da súa época. Sabes xa o seu nome? Pois envía un email a educabarrie@fbarrie.org. Se aínda tes algunha dúbida, quizáis a pista da próxima semana, que será a última, poida axudarche. Vémonos! ¡Qué nervios! Esta é a semana decisiva desta edición do Preguntoiro Científico de Educabarrie e aquí vai nosa última pista. Non esperes máis e envíanos a túa resposta para poder gañar un fabuloso premio. Entre 1839 e 1861, o noso personaxe oculto publicou os 13 volumes da Historia Física, Política e Natural de la Isla de Cuba. As descripcións dos moitos seres vivos que aparecen nesta grande obra foron redactadas polo noso investigador misterioso, os seus colaboradores e outros expertos. A obra difundiu entre os europeos os animais e plantas característicos da illa caribeña. Por iso, pódese dicir que o noso científico oculto deu a coñecer en Europa a fauna e flora de Cuba. Vaya, ata aquí as pistas desta edición do Preguntoiro Científico Educabarrie. Agora seguro que o tes claro, e se non, repasa as 4 pistas e descobre quen se esconde tras o noso personaxe. Envía túa resposta co nome do científico misterioso a educabarrie@fbarrie.org. En breve, comunicaremos o gañador. Moita sorte, amigos investigadores, e ata a próxima edición do Preguntoiro Científico Educabarrie. Ola amigos e benvidos a unha nova edición do Preguntoiro Científico Educabarrie. Descobre o personaxe oculto tras as seguintes pistas e se es un dos acertantes poderás gañar un fabuloso premio. Tes que estar moi atento porque cada dato che axudará a encontrar o noso científico misterioso deste mes. O personaxe do cal falamos este mes é un monxe benedictino que viaxou moito por diferentes lugares de España e chegou a ser abade en diferentes ocasións. Logo de cumprir 33 anos, foi destinado de forma definitiva á cidade de Oviedo, onde acadou a cátedra de profesor de teoloxía na universidade e onde pasaría o resto da súa vida.
ao ano de estar traballando en Oviedo, fundou unha biblioteca que chegou a ser unha das de máis sona do noso país e que hoxe en día leva o seu nome. Xa o tes? Xa sabes a quen lle dedicamos o noso preguntoiro científico este mes? Nesta ocasión, terás que facilitarnos o nome deste personaxe misterioso, en que séculos viviu, dous títulos das súas obras máis relevantes e unha resposta especial. Nas súas obras falaba sempre dos achados e da filosofía dalgúns dos científicos e pensadores máis salientables. Dinos o nome de dous destes científicos ou pensadores que sexan contemporáneos deste monxe. Se crees que o sabes, envíanos un email coa túa resposta, o teu nome, idade e centro educativo a educabarrie@fbarrie.org. E se aínda non o tes claro, non te preocupes. Ao longo do mes iremos dando novas pistas que poden axudarte a encontrar a solución. Vémonos a próxima semana, investigadores! Ola pequenos investigadores e benvidos a unha nova pista do noso preguntoiro científico Educabarrie. Recordade que esta é xa a segunda pista do noso personaxe deste mes e que se acertas o seu nome podes levar un fabuloso premio. O noso personaxe foi o primeiro ensaísta da literatura española e unha das figuras máis relevantes da Ilustración española. As súas obras tiveron unha gran repercusión en Europa, léndose en Francia, Alemania, Inglaterra, incluso poderíamos dicir que foi un superventas da súa época, xa que algúns dos seus libros chegaron a ter tiradas de 3.000 exemplares. Ten en conta que, daquela, a edición e impresión non era tan rápida como é agora. Moita xente da súa época pensaba del que era unha persoa con gran amplitude de miras, un revolucionario e un avanzado do seu tempo. Non está mal esta pista, eh? Quizáis, tirando do fío, poidas chegar a descubrir a identidade do científico misterioso deste mes. Recorda que nesta ocasión pedímosche varias cousas. O nome do noso personaxe misterioso. En que séculos viviu? Dous títulos das súas obras máis relevantes e unha resposta especial. Nas súas obras falaba sempre dos achados e da filosofía dalgúns dos científicos e pensadores máis salientables. Dinos o nome de dous destes científicos ou pensadores que sexan contemporáneos deste monxe. Se xa o tes, envíanos un email coa túa resposta, nome, idade e centro educativo a educabarrie@fbarrie.org. E se aínda non estás seguro, moi atento e recorda que a semana próxima publicaremos unha nova pista. Benvidos á terceira pista do noso preguntoiro científico Educabarrie de este mes. Xa quedan poucas pistas por dar, así que permanecede ben atentos porque calquera detalle pode ser definitivo para adivinar a personaxe oculta e poder acadar un merecido premio. Alá imos. Naquela época dominaba en España o pensamento escolástico. Este consistía en antepoñer a fe á razón. Pero o noso personaxe, aínda sendo monxe, defendía a razón fronte á fé. Porén, como método válido para a ciencia, apoiábase na experiencia. Isto fixo que a Santa Inquisición se enemistase con él e propiciou que lle vetaran moitas obras. Aínda tendo detractores, este estudoso tamén tiña admiradores moi poderosos como o seu rei, Fernando VI, que promulgou un edicto que prohibía atacar a obra do noso personaxe. Xa o ves, o personaxe misterioso deste mes foi un dos científicos galegos máis relevantes da súa época. Recorda que nesta ocasión terás que facilitarnos o nome do personaxe misterioso, en que século viviu, dous títulos das súas obras máis relevantes e unha resposta especial. Nas súas obras falaba sempre dos achados e da filosofía dalgúns dos científicos e pensadores máis salientables. Dinos o nome de dous destes científicos ou pensadores que sexan contemporáneos deste monxe.
¿Xa o sabes todo? Pois envía un email coas respostas o teu nome, idade e centro educativo a educabarrie@fbarrie.org. Se aínda tes algunha dúbida, quizáis a pista da próxima semana, que será a última, poida axudarche. Vémonos. ¡Qué nervios! Esta é a semana decisiva desta edición do Preguntoiro Científico de Educabarrie e aquí vai nosa última pista. Non esperes máis e envíanos a túa resposta para poder gañar un fabuloso premio. A nosa derradeira pista ten relación coa obra deste abade. Realizou unha serie de ensaios que el chamaba discursos, nos cales reflexionaba sobre os achados e as ideas de grandes pensadores e científicos como Galileo, Descartes, Newton, Gassendi, Pascal, Bacon, etc. Él siempre decía de sí mismo, son un ciudadano libre de la República Literaria, o su único afán era desenganar o povo. Vaya, hasta aquí las pistas de esta edición do Preguntoiro Científico Educabarrie. Ahora, seguro que o tes claro, ese non, repasa las cuatro pistas y descubre quién se esconde tras o noso personaje. Recorda que en esta ocasión terás que facilitarnos o nome do personaxe misterioso, en que século viviu, dous títulos das súas obras máis relevantes e unha resposta especial. Nas súas obras falaba sempre dos achados e da filosofía de algúns dos científicos e pensadores máis alientables. Dinos o nome de dous destes científicos ou pensadores que sexan contemporáneos deste monxe. Envía tu respuesta junto con tu nombre, idade e centro educativo a educabarrie@fbarrie.org. En breve comunicaremos o ganador. Moita sorte, amigos investigadores, e hasta la próxima edición do Preguntoiro Científico Educabarrie. Ola amigos e benvidos a unha nova edición do Preguntoiro Científico Educabarrie. Descobre o personaxe oculto tras as seguintes pistas e se es un dos acertantes poderás gañar un fabuloso premio. Tes que estar moi atento porque cada dato te axudará a encontrar o noso científico misterioso deste mes. Comezamos xa coa primeira pista. O novo personaxe misterioso implicouse en moitas cousas, licenciouse en matemáticas, hoy sacerdote e ademais pioneiro na investigación astronómica galega. Gustáballe tanto isto que fundou en Lalín o primeiro observatorio astronómico de Galicia. ¿Xa o tes? ¿Xa sabes a quen lle dedicamos o noso preguntoiro científico este mes? Nesta ocasión terás que responder a 4 preguntas. ¿Cale o nome deste sacerdote? ¿En qué séculos transcorre a súa vida? Seu achado máis relevante no oído da astronomía ten relación coas estrelas, indica cale. Procura o nome de dous científicos importantes daquela época que, como o noso personaxe, estiveran relacionados coa astronomía. Se crees que o sabes, envíanos un email coas túas respostas o teu nome, idade e centro educativo a educabarrie@fbarrie.org. E se aínda non o tes claro, non te preocupes, ao longo do mes iremos dando novas pistas que poden axudarte a encontrar a solución. Vémonos a próxima semana, investigadores! Ola pequenos investigadores e benvidos a unha nova pista do noso preguntoiro científico Educabarrie. Recordade que esta é xa a segunda pista do noso personaxe deste mes e que se acertas o seu nome podes levar un fabuloso premio.
A segunda vista, ten relación coa súa contribución formal á ciencia. Era un home meticuloso, e logo de facer públicas as súas observacións sobre o cometa Johannesburgo 1910A, un dos máis brillantes da súa época, as revistas científicas europeas contaron con el para publicar máis dos seus achados. Non está mal esta pista, eh? Quizáis tirando do fío, poida chegar a descubrir a identidade do científico misterioso deste mes. Recorda que nesta ocasión pedímosche varias cousas. Cal é o nome deste sacerdote? En que séculos transcorre a súa vida? Se o achado máis relevante no oído da astronomía ten relación coas estrelas, indica cal é. Procura o nome de dous científicos importantes daquela época que, como o noso personaxe, estiveran relacionados coa astronomía. Se xa o tes, envíanos un email coa túa resposta, nome, idade e centro educativo a educabarrie@fbarrie.org. E se aínda non estás seguro, moi atento e recorda que a semana próxima publicaremos unha nova pista. Benvidos á terceira pista do noso preguntoiro científico Educabarrie de este mes. Xa quedan poucas pistas por dar, así que permanecede ben atentos porque calquera detalle pode ser definitivo para adivinar a personaxe oculta e poder acadar un merecido premio. Alá imos. No tempo no que o noso amigo viviu, houbo unha gran revolución no oído da astronomía grazas á gran cantidade de teorías e achados novidosos que xurdiron. Todo iso influíu no noso sacerdote e animouno a que quixera divulgar e achegar a astronomía a todo o mundo. Ademais, escribiu dous libros, Astronomía a simple vista e Introducción a la astronomía. Xa o ves, o personaxe misterioso deste mes foi un dos científicos galegos máis relevantes da súa época. Recorda que nesta ocasión terás que facilitarnos cal é o nome deste sacerdote. En que séculos transcorre a súa vida? Se o achado máis relevante no oído da astronomía ten relación coas estrelas, indica cal é. Procura o nome de dous científicos importantes daquela época que, como o noso personaxe, estiveran relacionados coa astronomía. Xa o sabes todo? Pois envía un email coas respostas o teu nome, idade e centro educativo a educabarrie@fbarrie.org. Se aínda tes algunha dúbida, quizáis a pista da próxima semana, que será a última, poida axudarche. Vémonos! ¡Qué nervios! Esta é a semana decisiva desta edición do Preguntoiro Científico de Educabarrie e aquí vainos a última pista. Non esperes máis e envíanos a túa resposta para poder gañar un fabuloso premio. A derradeira pista ten relación cos seus achados e teorías, pois tiveron tal fama e relevancia que un científico inglés chamado Wilkins púxolle o nome do noso personaxe a un cráter da Lúa. Co cal a expresión «hai un galego na Lúa», vai vos ser certa e todo. Vaya, ata aquí as pistas desta edición do Preguntoiro Científico Educabarrie. Agora, seguro que o tes claro, e senón, repasa as 4 pistas e descobre quen se esconde tras o noso personaxe. Recorda que nesta ocasión terás que facilitarnos cal é o nome deste sacerdote, en que séculos transcorre a súa vida, se o achado máis relevante no oído da astronomía ten relación coas estrelas, indica cal é. Procura o nome de dous científicos importantes daquela época que, como o noso personaxe, estiveran relacionados coa astronomía. Envía túas respostas xunto co teu nome, idade e centro educativo a educabarrie@fbarrie.org. En breve comunicaremos o gañador. Moita sorte, amigos investigadores, e ata a próxima edición do Preguntoiro Científico Educabarrie.
Hola amigos, e benvidos a unha nova edición do Preguntoiro Científico Educa Barriel. Descobre o personaxe oculto tras as seguintes pistas e se es un dos acertantes poderás gañar un fabuloso premio. Tens que estar moi atento porque cada dato che axudará a encontrar o noso científico misterioso deste mes. O científico deste mes naceu en Teis a finais do século XIX, en 1895. Despois de cursar secundaria en Vigo, iniciou os seus estudos de medicina en Santiago. A súa afición pola bioloxía levarao a estudar ciencias en Madrid, onde en 1917, tras licenciarse, retornará a Galicia para rematar medicina en 1919. Xa licenciado e ca axuda do seu mestre, don Antonio García Varela, iniciará o traballo científico que culminará ca presentación da súa tese de doutoramento dirixida por don Ignacio Bolívar. Esta segunda pista iniciámola ca súa saída de España becado pola Junta de Ampliación de Estudios en 1930 para especializarse en entomoloxía aplicada á agricultura no Real Instituto Superior Agrario de Portici en Nápoles. Como resultado deste labor científico, publicará traballos de entomoloxía relativos ás familias de artrópodos existentes en Galicia, chegando a xuntar nunha colección entomolóxica máis de 6.000 exemplares. Non está mal esta pista, eh? Quizáis, tirando do fío, poidas chegar a descubrir a identidade do científico misterioso deste mes. Recorda que nesta ocasión pedímoche varias cousas. O nome deste personaxe misterioso. Cal é o título da súa tese de doutoramento? En que finca está exactamente situado o museo que leva o seu nome? Se crees que o sabes, envíanos un email coas túas respostas, o teu nome, idade e centro educativo a educabarrie@fbarrie.org. E se aínda non o tes claro, non te preocupes, ao longo do mes iremos dando novas pistas que poden axudarte a encontrar a solución. Vémonos a próxima semana, investigadores! Benvidos á terceira pista do noso preguntoiro científico Educa Barrie de este mes. Xa quedan poucas pistas por dar, así que permanecede ben atentos porque calquera detalle pode ser definitivo para adivinar a personaxe oculta e poder acadar un merecido premio. Alaimos. Tras a súa especialización, o noso científico publicará diversos traballos de divulgación nun intento de mellorar a proxección social da ciencia. Dende un punto de vista máis académico, publicará traballos sobre enfermidades de plantas de interese agrícola. Froito destes traballos, será nomeado director do Laboratorio de Fitopatoloxía e Consultorio de Pragas do Campo do Instituto de Estudos Rexionais. O noso científico compaxina esta actividade co seu labor docente no Instituto de Ensino de Santiago ata 1920, cando oposita e consegue a Cátedra de Bioloxía Xeral na Universidade de Santiago de Compostela. Nesta institución ocupará diversos postos ata chegar a ser reitor desa universidade. Xa o ves, o personaxe misterioso deste mes foi un dos científicos galegos máis relevantes da súa época. Recorda que nesta ocasión terás que facilitarnos o nome deste personaxe misterioso, cal é o título da súa tese de doutoramento e en que finca está exactamente situado o museo que leva o seu nome. Xa o sabes todo? Pois envía un email coas respostas o teu nome, idade e centro educativo a educabarrie@fbarrie.org. Se aínda tes algunha dúbida, quizáis a pista da próxima semana, que será a última, poida axudarche. Vémonos! ¡Qué nervios!
Esta é a semana decisiva desta edición do Preguntoiro Científico de Educa Barrié e aquí vai nosa última pista. Non esperes máis e envíanos a túa resposta para poder gañar un fabuloso premio. Imos ca pista máis importante sobre o noso científico. Unha das súas maiores achegas foi a súa contribución ao desenvolvemento do Museo de Historia Natural da Universidade de Santiago, que recollía o legado do Gabinete de Historia Natural de Antonio Casares. Neste labor, contribuirá con numerosas achegas, como a súa colección entomolóxica ou a incorporación e adquisición de coleccións, como a colección mineralóxica Viqueira. Dito museo leva o seu nome actualmente no seu honor. Vaya, ata aquí as pistas desta edición do Preguntoiro Científico Educa Barrié. Agora, seguro que o tes claro, e senón, repasa as pistas e descobre quen se esconde tras o noso personaxe. Nesta ocasión, terás que facilitarnos o nome deste personaxe misterioso. Cal é o título da súa tese de doutoramento e en que finca está exactamente situado o museo que leva o seu nome. Envía túas respostas xunto co teu nome, idade e centro educativo a educabarrie@fbarrie.org. En breve comunicaremos o gañador. Moita sorte, amigos investigadores, e ata a próxima edición do Preguntoiro Científico Educa Barrié. Ola amigos e benvidos a unha nova edición do Preguntoiro Científico Educa Barrié. Descobre o personaxe oculto tras as seguintes pistas e se es un dos acertantes poderás gañar un fabuloso premio. Tes que estar moi atento porque cada dato che axudará a encontrar o noso científico misterioso deste mes. A súa familia paterna do noso científico misterioso era originaria de Pontevedra, localidade onde pasou a infancia. Desenvolveu diversas actividades, pois foi cosmógrafo, piloto, capitán, mestre, historiador, escritor, etc. Supoñemos que aprendería cosmografía, a elaboración de mapas en base a xeografía, matemáticas e astronomía na Casa de Contratación de Sevilla, creada en 1503. Nesa institución formábanse os futuros navegantes. O noso científico completaría a súa preparación coa práctica en varias embarcacións. ¿Xa o tes? ¿Xa sabes a quen lle dedicamos o noso preguntoiro científico este mes? Se crees que o sabes, envíanos un email coa túa resposta a educabarrie@fbarrie.org. E se aínda non o tes claro, non te preocupes. Ao longo do mes iremos dando novas pistas que poden axudarte a encontrar a solución. Vémonos a próxima semana, investigadores. Ola pequenos investigadores e benvidos a unha nova pista do noso preguntoiro científico Educa Barrié. Recordade que esta é xa a segunda pista do noso personaxe deste mes e que se acertas o seu nome podes levar un fabuloso premio. O noso científico misterioso foi un experto navegante que dominaba as técnicas da época para orientarse en alta mar. En 1568 participou unha expedición que descubriu no Pacífico Sur as Illas Salomón. A volta ao Perú, recibiu a instrucción do virrei Francisco de Toledo para que escribira a historia dese territorio. O noso científico viaxou polo país e documentouse entre 1570 e 1572, publicando ese ano o libro La Historia de los Incas, documento no que describe a actividade dos distintos reis incas. Non está mal esta pista, Quizáis, tirando do fío, poidas chegar a descubrir a identidade do científico misterioso deste mes. Se é así, envíanos un email coa túa resposta a educabarrie@fbarrie.org e se aínda non estás seguro, moi atento e recorda que a semana próxima publicaremos unha nova pista.
Benvidos a terceira pista do noso preguntoiro científico Educabarrie de este mes. Xa quedan poucas pistas por dar, así que permanecede ben atentos porque calquera detalle pode ser definitivo para adivinar a personaxe oculta e poder acadar un merecido premio. Alá imos. Para defender a costa americana, que dá ao Océano Pacífico dos ataques ingleses en 1569, o noso científico misterioso acudiu comisionado ao Estreito de Magallanes co barco Nuestra Señora de la Esperanza. Explorou as canles de auga cunha pequena embarcación, na que ía él, un piloto e 9 homens. Anos despois, en 1584, realizou unha segunda expedición e fundou a cidade máis austral do mundo do seu tempo, Ciudad del Nombre de Jesús. Sabes xa o seu nome? Pois envía un email a educabarrie@fbarrie.org. Se aínda tes algunha dúbida, quizáis a pista da próxima semana, que será a última, poida axudarche. Vémonos! ¡Qué nervios! Esta é a semana decisiva desta edición do Preguntoiro Científico de Educabarrie e aquí vainos a última pista. Non esperes máis e envíanos a túa resposta para poder gañar un fabuloso premio. Na viaxe de volta a España do noso científico misterioso, en 1586, o seu buque foi atacado á altura de Cabo Verde por 3 navíos corsarios ingleses propiedade de Walter Raleigh, importante personaxe da corte. Levaron o preso a Inglaterra e tivo unha entrevista, en latín, coa raíña Isabel. Foi liberado despois de 3 anos de cautiverio. En homenaxe ao seu labor como navegante, un buque do Instituto Español de Oceanografía leva o seu nome. Vaya, ata aquí as pistas desta edición do Preguntoiro Científico Educabarrie. Agora seguro que o tes claro, e senón, repasas 4 pistas e descobre quen se esconde tras o noso personaxe. Envía túa resposta co nome do científico misterioso a educabarrie@fbarrie.org. En breve, comunicaremos o gañador. Moita sorte, amigos investigadores, e ata a próxima edición do Preguntoiro Científico Educabarrie.